área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrou hoxe 34 novos casos de coronavirus. Con eles, a cifra total de contaxios ascende xa a 784. O número de hospitalizados mantense estable en 20. Deles, 12 permanecen na planta do Hospital Montecelo, un na do Quirón Salud Domínguez e dous na do Hospital do Salnés. As cinco persoas restantes evolucionan na unidade de cuidados críticos de Montecelo. Dende que a Xunta establecera restricións nesta área, o Sergas contabilizou xa 36 novos brotes. Esos 36 brotes han supuesto 257 casos nuevos, casi la tercera parte del total de casos que llevamos en los brotes desde el 3 de julio, que fue el primer brote en el buque atunero Egaluce. O xefe do Servizo de Alertas Epidemiolóxicas de Pontevedra asegurou hoxe que a segunda ola de contaxios está comezando a baixar. Miguel Álvarez Deza confirmou que a incidencia acumulada é moito menor nos últimos días e que a meirande parte dos casos son asintomáticos ou presentan unha sintomatoloxía leve. Por outra banda, e a pesar de que a COVID afecta xa a 41 persoas de diferentes colexios desta área sanitaria, dende o Sergas aseguran que non se registraron contaxios nos propios centros. A día de hoy no hay contagios en los colegios y los casos que estamos detectando son de niños contagiados por sus padres o familiares. Los jóvenes son los que siguen incumpliendo las medidas de prevención que dije anteriormente, ya sea en celebraciones familiares, fiestas privadas, cumpleaños, etc. Miguel Álvarez Deza fixo tamén fincapé hoxe na importancia de vacinarse este ano contra a gripe, unha campaña que arrancará o vindeiro 13 de outubro en toda Galicia. No debemos olvidarnos que el 13 de octubre empieza la campaña de la gripe y este año es fundamental vacunarse de ella para que no en algunas personas susceptibles o más vulnerables se le junte el virus de la gripe con el coronavirus, el del resfriado común o en ancianos y niños pequeños el virus respiratorio sincitial.